Boas noites. Benvidas e benvidos á Gala Camiño ao Cesa 2026. Este evento será grabado, polo que, por favor, se teñen que levantarse, eviten pasar por diante das cámaras e poñan en silencio os seus teléfonos móviles. E agora, por favor, que se faga o silencio. Benvidos ao lugar onde todo comeza. Ao frío da pista antes de que chegue ninguén. Ao eco oco dun balón que cae só unha vez e xa o anuncia todo. Benvidos ao cheiro da resina, ás zapatillas que rinchan, á respiración contida antes do saque, á mirada que fala máis que as palabras. Benvidos ao balonmán que non se ve, o que se adestra de madrugada, o que doe, o que forma, o que educa máis alado que ninguén imagina. Benvidos ás derrotas que marcan, ás victorias que non se esquecen, aos nervios do primeiro partido, á certeza de que aquí hai algo que chama dentro. Benvidos ao manicomio fermoso deste deporte, onde se corre sen descanso, onde se cae e se levanta, onde se compite contra outros e contra un mesmo. Benvidos á comunidade que empurra, á grada que latexa, ao compañeiro que te colle cando xa non che quedan forzas. Benvidos a todo o que fomos, a todo o que somos e a todo o que seremos. Porque quen entra aquí xa non sae igual. Porque o balonmán deixa recordos dos que non se pode escapar. Boas noites, benvidos á Gala Camiño ao Cesa 2026. You know, every now and then, I think you might like to hear something from us. Nice, easy. But there's just one thing. You see, we never, ever do nothing. Nice, easy. We always do it nice and rough. But we're going to take the beginning of this song and do it. And we're rolling, ooh, rolling, ooh, rolling on the river. Listen to the story. Left a good job in the city, working for the man every night and day. And I never lost 1 minute of sleep, and I was worried about the way that things might have been
Bueno, boas tardes a todos e a todas. Bueno, primeiro de todo, darlle as grazas ao grupo de baile Media Punta que nos ofreceron este espectáculo para abrir esta gala Camiño a CESA 2026. Para os que non me coñecedes, eu son Cati da Federación Galega de Balonmán e teño a mellor compañía posible que xa, bueno, é habitual nestas galas, Terio. Moitas gracias, Cati, un inmenso placer. Boa tarde a todos e a todas, boa tarde ás autoridades, Xosé Ramón Lete, Deportes Xunta de Galicia, Luis López, presidente de Deputación de Pontevedra, Antonio Leira, deputado provincial de Deportes na Coruña, alcaldes, alcaldesas, concelleiros, concelleiras, presidentes de outras federacións que nos acompañan, mitos, lendas do balonmán galego, e un saúdo moi especial a todos os patrocinadores e sobre todo as familias que nos acompañan nesta cita máxica que levamos facendo uns anos e que antesala dun dos momentos máxicos sobranceiros do deporte galego. CESA 2026, de novo en Cataluña. O que levamos dentro, lévanos lonxe. O que nos chama dentro, lévanos lonxe. Isto vai de futuro, de ilusión, de esforzo, tamén de horizonte, de oportunidade, de superación. Hai 96 deportistas da nosa comunidade, unha xeración de deportistas galegos que medran a través do deporte e que van a representar a Galicia no deportivo e no humano. Isto é o CESA 2026. Para min o CESA son moitísimos recordos, momentos moi bons, momentos malos, momentos de moito nerviosismo. El CESA es un momento inolvidable en la vida, una oportunidad única. Ir a un CESA para mí é como un privilexio porque eu creo que todos os xogadores de Galicia que iban ir a un CESA poder ir é un privilexio. Pues yo creo que el CESA es una oportunidad de, bueno, más bien una recompensa del trabajo que llevas haciendo durante el largo del año y también una oportunidad para representar a Galicia. Tamén é unha das competicións máis bonitas que existe, non? A nivel formación, a nivel de traballo de balonmano nestas idades, pois é o mellor, non? O máis bonito. CESA para min é unha experiencia, cada ano que imos ser algo diferente, pero é algo moi bonito de vivir, ali sintes moitísimas emocións. É un cúmulo de sensacións porque é algo moi bonito en moi pouco tempo e chegas a vivir todos os sentimentos que podas imaginar. Estoy muy nerviosa porque es la primera vez, pero con muchas ganas de ir. Yo creo que todas tenemos un montón de ganas de que llegue ya el día, de ir y luchar cada partido a partido y con nuestro objetivo claro que es intentar conseguir la mejor puesto posible. Los sentimientos, la verdad un poco la mezcla de todo. Primero también esos nervios de empezar el partido y pues no saber si vas a empezar fácil o difícil. Bueno, penso que primeiro o sentimento de unión, creo que nunca, incluso dentro dun clube onde evidentemente todos estamos con todos, pero ese sentimento de unión, de irmandade entre categorías, de ver a rapaces de 17 anos indo a animar a rapazas de 12, vendo que todos somos o mesmo, ¿no? Esa unión por defender a Galicia, pois creo que o máis chamativo, o máis especial. A unión que hai cos rapaces, a loita, a entrega, o esforzo que fan por acabar os seus logros. A ilusión, creo que a ilusión é o que máis marca o sentimento que vivimos todos no CESA. Las ganas de ir, el nerviosismo de los niños de participar en este evento y sobre todo el entusiasmo de competir. Yo creo que al final el sentido de pertenencia, en este caso a Galicia, a tu comunidad autónoma, el poder representar a todo el colectivo, yo creo que es lo que más pesa. Yo creo que el compañerismo. Al final las amistades que haces durante todo el CESA son para toda la vida, ya no son rivales, son compañeros. O meu desexo é que a imaxe do balonmán galego sea consecuente co traballo que estamos a realizar. Pois seguramente cesa que todas as nosas seleccións compitan, porque non pedir algunhas medallas sería fantástico. Hombre, el deseo, si tienes que pedir un deseo, es ganarlo, sobre todo. Pero bueno, sobre todo disfrutarlo y que los niños saquen ese carácter gallego que queremos inculcar a los jugadores y ese aprendizaje. Ganar.
siempre, pero sobre todo pasarlo bien, disfrutarlo con las compañeras y hacerlo lo mejor posible. Como para todos e como fai tempo, pois facelo o mellor posible, non ter dúbidas, sobre todo, e que o equipo pois que poida facer o que estuvemos traballando durante un ano, non? Pues para mí el deseo es ganarlo y pues ir a por todas, a por todo el que se nos ponga delante, lo intentaremos ganar. Yo deseo que las cosas salgan tal y como estamos trabajando estos últimos meses y que todo el trabajo hecho pues ahora mismo dé sus frutos. Pasarlo lo mejor posible y a ver si se puede repetir la medalla del año pasado. Un recordo especial é a semifinal do ano pasado, que cando gañamos a semifinal e pasamos a final do Campeonato de España, pois estaba o pabellón cheo, a afición de Galicia volcada, foi o momento máis bonito que vivín nun CESA. A remontada que fixemos na semifinal no CESA 2024 fronte a Andalucía para clasificarnos á final. Pois hai 10 anos, cando fomos medallistas en Castellón, ese foi un momento evidentemente moi especial, coa selección juvenil, había moitos anos que non lográbamos medalla. Bueno, yo sobre todo cuando voy a este tipo de experiencias es el poder disfrutarlas y sobre todo que quede un buen recuerdo de lo que vamos a hacer esta semana. Unha experiencia irrepetible, unha maneira de vivir desde o balonmán. Isto é o CESA. Pois sí, Terio, ao final isto é o que somos e o que sentimos. E, bueno, que mellor persoa para empezar este acto tamén que, por favor, Bruno López, que nos acompañe, presidente da Federación Galega de Balonmán, porque tamén é un dos principais, impulsores de que a nosa federación siga crecendo, as seleccións, todo, sobre todo, o balonmán galego siga sendo moi grande. E está de aniversario. O 28 de decembro, e non era unha inocentada, de hai 7 anos, comenzou a traxectoria de Bruno López como presidente da Federación Galega de Balonmán. Boas noites, benvidos e benvidas a esta gala Camiño CESA 2026. Moitísimas grazas a toda a xente que tivo a ben a chegarse aquí hasta o recinto feival de Silleda para estar con nós personalmente nun acto que para a Federación Galega de Balonmán significa moito. Moitas grazas tamén a xente que dentro das súas casas está seguíndonos a través da canle da Televisión de Galicia ou do streaming da Federación Galega de Balonmán. Antes de comezar, gustaríame agradecer especialmente a presencia do secretario xeral para o deporte, José Ramón Lete, que me fai especial ilusión que hoxe este aquí porque estivo con nós nos 2 primeiros camiños ao CESA e que mellor que teve aquí no camiño CESA 2026. Aproveito, José Ramón, para agradecer todo o apoio e a confianza que a Secretaría Xeral para o Deporte deposita na Federación Galega de Balonmán todos os anos. Moitísimas grazas. A Luís López, presidente da Deputación de Pontevedra. Luís, benvido. Moitas grazas por estar con nós hoxe. E moitísimas grazas por axudarnos a fomentar o balonmán, a profesionalizar o balonmán e a traer a Galicia e a provincia de Pontevedra, concretamente, eventos que hai uns anos eran totalmente impensables. Moitísimas grazas por o vosso apoio. Antonio Veira, deputado de Deportes da Deputación da Coruña. Antonio, a Deputación da Coruña foi moi valente. Está demostrando que o apoio ao balonmán de base non é un gasto, senón un investimento. E hoxe aquí temos parte da colleita que sembramos xuntos e que hoxe se pode recoller, así que noraboa e moitísimas grazas. A todos os alcaldes, alcaldesas, concelleiros e concelleiras, que sodes moitos, sinto non poder nombrarvos a todos, pero hai moito tempo que sodes parte do balonmán galego, parte fundamental. Agradecervos o ben que coidades aos nosos deportistas, aos nosos clubes e todo o apoio que nos brindades. Sodes parte fundamental da fábrica de talentos do balonmán galego e, consecuentemente, da mellora notable da nosa sociedade, así que moitísimas grazas. Javier Nogueira, presidente da Unión de Federacións Deportivas Galegas. Javier, eu teño 2 mensaxes para ti. Unha a nivel institucional, noraboa polo traballo que ves desenvolvendo neste último ano ao mando da Unión de Federacións Deportivas Galegas, por unir a todo o deporte xunto en obxectivos comuns. E a nivel persoal, teño que agradecerche todas as conversas. Ensináchesme que o mundo sigue xirando sin WhatsApp.
e, sobre todo, que un día a semana debemos deixalo para disfrutar de nós mesmos, sen teléfono. Moitísimas gracias polo teu tempo e polas túas conversas. Juan Carlos Muñiz, presidente e amigo da Federación Galega de Ciclismo, moitísimas gracias por acompañarnos, moitísimas gracias por estes anos de veciños no edificio das Federacións Deportivas Galegas e por toda a colaboración que facemos entre ambas entidades. Gracias por estar aquí. A Javier Rico, delegado do reitor para o deporte na Universidade de Santiago de Compostela. Javi, moitas grazas porque sempre estades aí, sempre nos deixades as instalacións para cursos, para torneos, pero, se me permites, nunca tuve a oportunidade de facelo públicamente. Fago o agradecemento extensive á época que estiveches na Secretaría Xeral para o Deporte, porque a pandemia queda para uns cuantos, e sabemos todos o que pasamos, así que moitísimas grazas. Ricardo Durán, presidente da Fundación Semana Verde, que nos deu todas as facilidades para montar este evento con todo o cariño. A verdade é que é un gustazo para nós estar aquí, esperemos que sexa o primeiro de moitos e que podamos facer moitas máis cousas aquí neste recinto. Moitísimas grazas. Ben, gustaríame que me botárades unha man, que todos e todas que estemos aquí nos imaginemos unha foto na que saíamos todos e todas. Unha foto que posiblemente non saia como a todos nos gustaría. Esas fotos nas que un sabe mirando cara a un lado, outro sabe mirando cara a outro, outro sabe cos ollos pechados, outro sabe cortado a metade. Fixadevos ben, imaginados esa foto. Esa foto, posiblemente, hoxe acabe no teléfono móvil de algún pai ou unha nai e vai ter algo en común. O sorriso nas facianas de todos os que estamos aquí. Porque, aínda que a foto non sexa perfecta, temos que quedar con iso. Esa foto é o que mellor define esta gala Camiño ao CESA 2026. Porque hoxe aquí non estamos para presentar as seleccións galegas de balonmán. Hoxe aquí estamos para sacar unha foto dun camiño compartido entre a Federación Galega de Balonmán e todas e cada unha das institucións que acabo de nomear. Estamos para sacar a foto dun camiño compartido con todas esas persoas que ides, que vides, que levades, que traedes, que sufrides máis que ninguén nas bancadas, aínda que non nos recoñezades moitas veces, que son desas familias. Moitísimas grazas polo voso apoio, polo voso cariño e pola vosa axuda constante. Hoxe imos sacar a foto dunha viaxe compartida cos verdadeiros protagonistas desta historia, que son os xogadores e as xogadoras. Non só os que están aquí, senón gracias aos que estamos aquí. Moitos merecían estar e tan só 16 por selección poden estar aquí. Levan unha viaxe moi dura, levan unha viaxe con moitísimos adestramentos, momentos bons, momentos malos, momentos de moitas fotos que saen movidas, pero que o día de mañán, cando as vexan, seguro que van a chegar á conclusión de que o destino non sempre é importante, senón o que se construi polo camiño. Moitísimas gracias a todos os deportistas por traballar día a día para mellorar o balonmán galego. Seguide pensando nesa foto. Se vos fixades nun segundo plano, detrás de todos os protagonistas que acabamos de comentar, están os máis importantes, eses que lle dan cor á foto. Fixadevos ben, eses que abren e pechan os pabellóns pola semana, eses que viven nos pabellóns as fins de semana, eses que fan malabarismos cos orzamentos, cos voluntariado, cos horarios dos encontros, eses que vos dan as vosas primeiras camisetas, que vos ensinan a dar o voso primeiro pase, eses que vos ensinan a digerir a vosa primeira derrota. Eses son os que forman persoas antes que deportistas. Moitísimas gracias aos clubes do balonmán galego, porque sodes os verdadeiros protagonistas desta foto. Gracias a vos, saímos de momentos realmente bons como o que estamos vivindo hoxe e de momentos realmente difíciles como o que nos tocou vivir hai un ano. Así que moitísimas gracias aos clubes, moitísimas gracias. Cando estamos falando de sacar unha foto desta viaxe compartida, un pensa nos inicios, e a verdade é que a viaxe foi dura. Foi dura, pero fíxose moito máis amena polos compañeiros de viaxe que atopamos, porque nós tivemos moi sencillo. Nós, cando tocou emprender a viaxe, chamamos a viajes interrías, porque son os mellores para isto. Poñen ao noso servicio os mellores proveedores. Temos os mellores autobuses, os de Autocares Meijide, Autocares Nova Rías, que nos levan cos mellores profesionais ao volante a donde queremos, sempre chegamos no tempo exacto que queremos chegar. Se non nos apetece ir en autobús, viaxamos
con Talleres Rodosa. David está aquí, ten o mellor grupo de profesionais para asesorar na compra e web de vehículos. Con nós, David, moitísimas gracias porque sempre nos estás axudando moito. A Federación Galega de Balonmán ten a facilidade de que se non quere ir en autobús poderíamos facer un barco, que pasa que non nos apetece. Se o fixéramos en barco poderíamos contar coa mellor tecnoloxía e a mellor iluminación da man de Electrónica Eutimio. Moitísimas gracias. Calquera incidencia que nos surda polo camiño, pois temos a Grupo Rosbef, a Luis Estevez. Sempre están aí para solucionar todo o que lle poñemos encima da mesa. Moitísimas gracias, Luis, a ti e a todo o equipo. Toda viaxe que se preste merece unha parada no camiño para disfrutar unhas boas galletas mariñeiras, vale? Da man de Da Veiga, que hoxe nos botou unha man enorme para montar todo isto. Xosé Lois, que non pode estar con nós, agradecemoslle moitísimo o apoio ao balonmán galego. E nós somos moi presumidos na Federación Galega de Balonmán. Si saímos de viaxe, poñemos as nosas mellores galas, da man de Hummel. José Luis Caña, muchísimas gracias. Entiendo que el viaje desde, no sé si desde Sevilla o Granollers habrá sido complicado, pero más complicado ha sido atender nuestras solicitudes para las camisetas de este año, estoy convencido. José Luis, muchas gracias por marcar la diferencia en la Federación Gallega de Balonmano. Lo hacéis desde hace mucho tiempo y espero que sea por muchos años. Muchísimas gracias. Ben, hoxe decíamos que estamos aquí para sacar a foto dunha viaxe compartida. Eu non sei o que pasará dentro de uns anos, pero o que nos gustaría a Federación Galega de Balonmán é que cando miredes esta foto digades, aquí comezou algo importante. Non sei se a nivel de resultados deportivos, pero sí seguro a nivel de valores, a nivel de identidade e de futuro para o balonmán galego. Tan só vos pido unha última cousa, que botedes un último sorriso, porque esta imaxe xa vai a quedar para a historia do balonmán galego. Moitísimas grazas. Moitas grazas, Bruno López, presidente da Federación Galega de Balonmán. Hai 20 concellos representados no CESA 2026. Estamos en Silleda, estamos na comarca do Deza, que é un dos núcleos importantes, un dos berces importantes do balonmán en Galicia. Temos xogadoras na Liga das Guerreiras, temos xogadores en Liga Asobal, xogadores e xogadores que cumpriron os soños seguramente despois de participar no CESA. Ímonos a pé de pista con Cati. Cati, ¿con quen estás? Pois a ver, Terio, por favor, Dani, levántate connosco, sí. Estou aquí con Dani Ramos, bueno, para que non os coñezades, é xogador do Puente Genil. Dani, é xogador das seleccións galegas, que ti xa tes bastantes tablas nisto do que é o balonmán. Contanos un poquinho, porque claro, a federación, as seleccións non son o que eran, porque claro, mira isto, cando xogábamos non era isto, era outra cousa. E tamén que nos contes iso e que nos des un consello ou algo que ti nos puidas contar do que é a experiencia do CESA, sobre todo para os máis pequenos e pequenas que temos aquí, que é a súa primeira experiencia. Pois, noraboa por todo o que tedes montado, antes de nada, que cando eu era xogador, isto era moi diferente. Noraboa a toda a federación. Moitas grazas. E o consello que lle podo dar aos xogadores para esta semana é que disfruten da experiencia e moito máis alá do balonmán, que disfruten, que van a levar amigos para toda a vida e seguramente compañeiros de equipo. Jolín, moitísimas grazas, Dani, de verdade. Dani, por certo, que saibas que Dinos. teño varios amigos en Cangas que están aforrando porque levas tendo moitas ofertas de Cangas e non das o paso. Vale? Que saibas que hai crowdfunding para dunha vez por todas fichar a este rapaz de Silleda, de Laro en concreto. Estou esperando a volta do Cisneiro. E falando do Cangas, está por aí Juan del Arco, unha das persoas desta festa seguramente con mellor palmarés e con máis experiencias como xogador en Qatar, en Francia, en diferentes equipos da Liga Sobal e agora segundo adestador do Cangas. Como se leva a vida do adestador, Juan? Bueno, buenas noches a todos. Enhorabuena por lo que habéis preparado aquí. La primera vez que vengo y... Sube o micro. Y estoy tremendamente sorprendido. La vida de entrenador la llevo muy mal, no te voy a engañar.
Sufro demasiado. Que ben se vivía na pista, non? Sí, mucho mejor, la verdad. Pero bueno, tamén é certo, Cangas, en Cangas están todos os cardiólogos de Galicia seguramente reunidos por como vive o Cangas as temporadas. Esas dúas vitorias, comestes o turrón? Sí, con esas dos últimas, la verdad que salimos bastante de lo feo que se estaba poniendo la primera vuelta. Así que bueno, a ver cómo arrancamos la segunda. Gracias por acompañarnos, Juan del Arco. E tamén temos a unha das estrelas, firme estrela do balonmán galego, o futuro, un dos que vai ocupar a portería da selección española en pouco tempo. Cati. A verdade é que sí, casi non atopo, Terio. Mira que grande o rapaz, Mira, contame unha cousa, David. Estou incontentísima de que estés aquí, Iso para empezar. Botábamos de menos, O placer é meu, Cati. É que sempre ten boas palabras este rapaz. Mira, ao final, bueno, para que non o saiba, ademais de exxogador das seleccións galegas, pido un aplauso, por favor, porque David é subcampeón do mundo xunto con Nicolás Giraldez. Ese é un dato importante que temos que dar. Bueno, David, de novo, benvido. Nada, contanos un pouquiño que tamén a experiencia cunha das maiores, bueno, a selección nacional. Un consello para estes rapaces que ao final dan os seus primeiros pasos nas seleccións galegas ou incluso xa levan tempo aquí e queren aspirar a moito máis. Ao final ti tamén estás xogando no Vidasoa Irún e participando en Europa. Bueno, pois eu aos rapaces máis novos diríalles un pouco como comentou Ramos, que disfruten o momento, porque a verdade é que eu unha das cousas que máis boto en falta é volver a vestir os colores de Galicia. A verdade é que foi un momento moi bonito para min e que non esquecerei na vida. Que sigan traballando, porque a verdade é que se están aquí é por algo, porque os seus seleccionadores os escolleron, e que se siguen facendo as cousas como se están facendo, que chegarán moi longe. David, que xogaba hai 2 anos coa selección española, coa selección galega. O Cesa está en Irún pasando fame porque, como en Lalín, non se come en ninguna parte. A que sí, David? Eso é totalmente verdad. Vaya diferencia. Gracias, David Failde. Gracias. Bueno, agora sí, chegou o momento dos verdadeiros e verdadeiras protagonistas deste acto camiño ao CESA 2026 e comezaremos coa infantil femenina, non, Terio? Comeza o rock and roll nesta gala do CESA 2026 coa selección infantil femenina, esa selección que gañou o título en 2015, que vai xogar contra Cataluña, Canarias e Asturias.
Alba Peña, xogadora do Meaño. Martina da Costa, do Sar de Redondela. Elena López Villar, do Cangas. Lola Martínez, do 6 do Nadal. Clara Torres, do Bueu. Alba Cajide, do Lalín. Reixel Ortiz, do Línea 21. Aroa Fernández, do Lavadores. Sara Fernández, do Cangas. Irene Gai Balea, do Cisne. Antía Alonso, do Carballal. Lía Barral, das Choqueiras de Redondela. Vega Areal, do Porriño. Daniela Fernández, do Sar, a capitá. Valentina Eiras, do Guardés. Euxía Sebane, do Culleredo. O seleccionador é Vítor Garrido, adestradora Inés Fernández. O delegado é Alberto Rodríguez. Vítor Garrido é o seleccionador e debuta con este equipo despois do maravilloso traballo feito por Elena Estévez. Como afrontas? Xa estiveches en Mastresas, obviamente. Correcto, non é o primeiro, pero, bueno, Elena dixo o listón moi alto, unha presión engadida. Temos unha prata e un bronce, non é por nada, pero falta o ouro, como no 2015. Bueno, eu creo que estas rapazas levan meses preparándose, están convencidas de que poden optar a él, e iso é o máis importante para conseguilo. Este é Vítor Garrido e Daniela Fernández é a capitá. Exacto, imos contigo. Ahora, Daniela, pregunta súper rápida. E que tesme que contestar, vamos, o que ti estés pensando. Objetivo deste ano. Gañar o CESA, conseguir o ouro e tamén disfrutalo todas xuntas. Tiñalo preparado xa, Non, a verdade que non. Moitas grazas, Daniela. Daniela, ¿Sí? Que saibas que teu pai foi un gran capitá. Tens que cumplir. Segundo ano, no CESA. Grazas. Vamos coa selección infantil masculina, que está formada por Hugo Sobral, do Bueu. Daniel Bra, do Liña 21 da Coruña. Goro Couso, do Bueu. Tomás de la Fuente, do Novás. Anxo Gando, do Carballal. Mario González, do Atlético Novás. Leo Santos, do Luceros de Cangas. Marcos Varela, do Cisne. Aitor Fariña, do Culleredo. Iker Franco, do Novás. Mario Prada, do Culleredo. Xoel González, o capitán do Cangas. Mario López, do Porriño. Leo Hernández, do Cisne. Tristán García, do Luceros. E Nico Rodríguez Abad, do Tui. O seleccionador é Adrián Menduiña. Carlos Rodríguez é o adestrador. Menduiña é o técnico do Luceros. Carlos Rodríguez do Atlético Novas. O adestrador, a delegada é Lucía Pérez, do Sar. Vamos a conversar con Adrián Menduiña e o seleccionador. Os rivais: Cataluña, Castela Mancha, Asturias, bronce o ano pasado. Adrián, que temos que pedir moito máis. Sí, ao final non temos que por un teito, temos que ir a competir e a loitar polo máximo. O que sí que a selección leva o teu ADN, dalo todo na pista. Ese é o ADN que temos que demostrar, dalo todo, non rendernos ante nada e demostrar que podemos ante todo. Moitas grazas. Quen é o capitán? Témolo por aquí, Terio.
Xoel, bueno, Xoel, o que está dicindo un pouco Mendo, o ADN ese de loitar, ti lévalo ben drento, creo, o teu segundo ano no CESA, Sí, a verdade é que o ADN é moi competitivo, moi luchador e a pelexar todos os partidos. Pois non imos a nada máis, a pelexar todos os partidos neste CESA, moi ben, Xoel. Medalla de bronce o ano pasado. Que todo vaya de maravilla, grazas á selección infantil masculina. Ahora queremos que nos acompañe Antonio Leira, o deputado provincial de Deportes na Coruña. Despedimos a unha selección que logrou o bronce no pasado e que aspira a todo, os infantis masculinos. Boa noite a todos, a todas, autoridades e representantes dos clubs directivos, patrocinadores, familias e, sobre todo, a vos, os verdadeiros protagonistas desta gala, que sodes os nosos deportistas. Bueno, para min é unha honra poder acompañarvos esta noite de celebración, ver este auditorio cheo, que además nos confirma o que sentimos en cada pabellón. E non é ni máis ni menos que, podemos decir alto e claro, que o balonmán galego vive un momento extraordinario. Non estamos aquí por inercia. Galicia hoxe lidera unha das seleccións máis potentes. E, polo tanto, Galicia é un rival a batir neste próximo mes de xaneiro. E vímolo no último campeonato de España, onde os nosos mozos, as nosas mozas, demostraron un alto nivel e, ademais, volvendo con moitais que son froito non de outra cousa, senón dese sacrificio, dese día a día que facedes clubs, federación e tamén, por suposto, que tamén os técnicos. Con este impulso, en apenas nunhos días, as seleccións partiredes cara a Cataluña. Partiredes Cataluña con toda esa ilusión que además nos transmitides a todos nós. E unha partida que esperemos que traiga tamén esos frutos. Os que ides defender a nosa camiseta, levades con vos que saibades o orgullo de toda Galicia. Desexamos moita sorte e que saibades que non estades sós. Pero para que iso sexa posible, para que poidades facer todo isto, temos que pensar en que partides de algún lugar, dunha canteira, e por iso quero destacar a iniciativa que se está levando a cabo no noso deporte, onde nace precisamente a paixón. Ese programa que dende a Diputación da Coruña intentamos inculcar, que é ese programa 5x5 na rúa. Gracias a esa colaboración estratégica entre a Diputación da Coruña e a Federación Galega de Balonmano, estamos sacando o balonmán á rúa, devolvendo os xogos a prazas onde naceu o balonmán. Esta aposta pola base para nós é irrenunciable. Seguiremos ampliando esta iniciativa traballando para que o 5x5 na rúa chegue a todos os concellos. Ahora mismo, máis de 8.000 rapaces xa están disfrutando desta actividade. Parecía un soño, Bruño, aquelo cando empezamos a falar o primer día, pero se di tamén moi fácil, 8.000 rapaces que xa pasaron polo 5x5 e esperemos que pasen outros 8.000 e, se acaso, se sume outros 8.000 máis. Ben, pois eu penso que nada desto sería posible sin estos héroes invisibles que sodes vos, os adestradores, árbitros, voluntarios, técnicos e, por suposto, as familias que facedes todos os días un esforzo tremendo e facedes kilómetros cada fin de semana para que sexa posible. Dende a Diputación, por suposto, que seguiremos apoiando o deporte de base e seguiremos apostando pola igualdade, porque queremos que cada neno, que cada nena teña as mesmas oportunidades para soñar e chegar donde se propoña. Dende a Diputación da Coruña seguiremos con este apoio incondicional, mas eu o que teño que dicirvos é gracias a todos vos por facer que o son do balón contra un parqué ou o son do balón contra o cemento na rúa sexa un forte latexo. Así que, solamente queda dicirvos que adiante, xoguemos, sintamos, disfrutamos do balonmán, lembremos que sempre que se fan as cousas co pasión xa se está gañando. Moitas grazas de corazón, moita sorte a todos, a todas as seleccións, moitas grazas e enhoraboa tamén a técnicos, a todos que facedes posible todo isto e únicamente que me queda por decir é que viva o balonmán galego, boas festas e bon ano. Moitas grazas, Antonio Leira, deputado provincial na Coruña. Que temos agora, Cati? Pois seguimos con protagonistas, serio, que imos facer senón? Continuamos cas categorías cadetes.
Imos coa presentación da selección cadete femenina. Sálvora Vilariño. Dolalín. Ángela Martínez. Do Guardés. Ainhoa Blanco, do Bueu. Daniela Míguez, do Sar. Daniela Figueroa, do Sar. Bárbara Lagoa, do Cangas. Rosalía Veiga, do Culleredo. Julia Lomba, do Guardés. Aitana Lorenzo, do Cangas. Daniela Fernández, do Porriño. Olaya López, do Carballal. Silvia Lomba, do Guardés. Paloma González, do Meaño. Adriana Bouzón, das Choqueiras de Redondela. Natalia Varela, do Xiria. E Claudia Soto, do Culleredo. Seleccionador é Budi José Luis Pedreira. O adestrador é Paco Aguiar. E a delegada é Andrea Abad. Este equipo xoga a Copa de España. Vaise enfrontar Asturias e a Baleares. Leva tempo para ascender. Budi, ten que ser este ano. Estamos na túa terra. A terceira vencida, non? Que equipo levamos? Moi bo, moi bo. Como sempre, moitas veces hai que ter un pelín de suerte, que se den as circunstancias, pero esperemos que este ano se den. Quen é a capitán? Temos por aquí a Daniela Fernández. Terio, Dani, contanos, porque claro, o que acaba de dicir Terio, levamos aí un par de niños en Copa, pero xa toca, non? Xa toca. Xa toca, xa toca. Bueno, a ver, sí, 2 anos en Copa, pero este ano eu creo que subimos a campeonato. Creo non? O sei, o sei. Repite, que nos quede claro. Este ano? Este ano subimos a campeonato. Perfecto, pois iso é. No, esta é unha selección que lle quere dar vantaxe aos rivais. Andrea, por favor, 2 pasos adiante, temos a delegada mancada. Que pasou, Andrea? Que caín e saiu a rótula e xa está. Bueno, o día 3 a tope, eh? Sí, sí, a tope, con todas. Gracias, Andrea, gracias ao equipo femenino cadete. Imos coa presentación da selección cadete masculina. Subcampeón o ano pasado, Manuel Camaño, do Línea 21. Francisco Ríos, do Bueu. Xavier Gallego, do Luceros. Miguel Cadilla, do Bueu. Este é Iago Adelaide, do Cisne. Mateo Lago, do Luceros. Martín Barrio, do Sar. Sergio Carballo, do Cisne. Teo Gómez, do Culleredo. 3 xogadores da línea de contención. Marco González. Enrique Portas. E Enzo Novoa. O Culleredo pertence a Alexis Martínez. O Reconquista de Vigo, Jacobo Lamas. Manuel García xoga no Cisne. E completamos o equipo con Pablo Arce, de Bueu. A seleccionadora é Carla Baz, do Sar. O adestrador Gerard Conil, do Bueu. E a delegada é Nerea Bouzón, do Sar. Hola, Carla Baz, a seleccionadora que rozou o poste o ano pasado, non? Estivemos aí, pero non puido ser. Perdimos de 1 contra Cataluña final, pero con ganas de máis este ano. E como ves esta fase inicial? Bueno, tocounos un grupo complicado, pero creo que temos que pasar a cuartos de final. Da prata normalmente vaise a medalla de ouro. Eso é o que desexamos. Intentaremos ir a polo ouro.
Quen capitanea este equipo aspirante a medalla? Pois Pablo Arce, que tamén ten bastantes tabuas nisto, porque Pablo, ti eres subcampeón de España do ano pasado, o sea que este ano, o que di Terio, o que di Carla, imos a polo ouro, o que? A ganar. Con moitas ganas e ilusión. Creo que todos queremos xogar, sobre todo contra Cataluña, que temos aí unha espiña. Vaya rival, Elises, Sí. Pero por todas, non? Sí. Pois A nada. gañar. Pois xa está, resumido. Claro que sí. Gañar. Hay que pensar en grande, soñar en grande. Gracias, chicos. Este equipo cadete masculino. Y ahora queremos que nos acompañe, nos saúde. Tamén está na súa terra Luís López, o presidente da Deputación de Pontevedra. Ti como na túa casa, Luis, está perfecto, está perfecto. Primeiro chega o presidente e agora colocamos o micrófono. Moitas grazas, moi boas tardes a todos e a todas. Antes de nada, bo Nadal. E coido que moitos dos que estamos aquí xa o sabemos, tendo en conta que o diputado de Deportes da provincia de Coruña tamén o entenderá, que este é outra mostra de que estamos na provincia de Deporte, que é en Pontevedra, onde hoxe demostrades a potencia e a importancia que ten o deporte base, onde hoxe se demostra que en Galicia, e en particular na provincia de Pontevedra, o balonmán ten unha base sólida e prometedora, onde se demostra que nas Rías Baixas, que comprenden os 61 concellos da provincia, se pode practicar deporte a calquera idade, e onde se demostra que os nosos deportistas son uns excelentes embaixadores, os mellores embaixadores que podemos ter desta terra. Estamos, ou estades a punto de marchar para Cataluña, unha vez máis, seguramente que estades nerviosos, algún xa soñou con marcar un gol, esa parada imposible, que nos traemos algunha medalla, pero gañar ou non, marcar ou non, é secundario. Para esta terra, para Galicia, vos xa sodes uns auténticos gañadores, porque sodes quenes transmitides a moita xente que sodes un espello que é perfectamente compatible os estudios ca práctica do deporte, porque estades en todo momento mandando unha mensaxe do importante que é ter hábitos saudables e porque representades os valores do deporte, ese sacrificio, a constancia, ese espírito en equipo, o respeto polo rival. E por todo iso, independentemente de que gañemos un, todos ou ningún partido, xa estamos tremendamente orgullosos de todo vós. Ya sei o que sentimos cando poñedes a camiseta da selección ou de cada un dos vosos clubes e que nos convirte uns referentes. E ese sacrificio, o voso, o dos clubes, o da Federación, por parte da Diputación de Pontevedra, pois tiña que ser tido en conta e por iso estamos a mostrar un apoio total e incondicional. Seguramente que non haxa instalación na provincia de Pontevedra donde nos últimos 2 anos e medio nos este facendo algunha reforma, algunha modernización que non leve o selo da Diputación, porque fomos quenes de habilitar un plan extraordinario donde os concellos de menos de 50.000 habitantes lles obrigamos a invertir en instalacións deportivas. Van xa 20 millóns de euros. Os equipos, pois os axudamos, incrementamos o importe para competir, para acoller tamén organizacións ou campeonatos deste estilo, pero antonte, o venres, resolvíamos unha pioneira liña de axudas para vehículos de transporte, que hai moitos beneficiarios do balonmán, pero que para o ano serán máis porque triplicamos o orzamento. E logo que queríamos que os vosos ídolos estiveran aquí, estiveran ao voso carón. Por eso, da man e gracias á Federación, acollemos partidos da selección española absoluta, femenina e masculina, en Lalín e en Porriño. E este é o camiño, isto non é algo pasaxeiro, algo que, como a vos, estamos a traballar para chegar á meta
e aí quero reafirmar o noso compromiso para con todo o deporte da provincia, para seguir sendo a provincia do deporte e desexarvos que disfrutedes o CESA, que é unha experiencia única, e feliz ano 2026. Moitas grazas. Moitas grazas, encantado que nos acompañe Luis López, o presidente da Deputación de Pontevedra. Imos de novo con Cati, a pé de pista. A quen temos que saludar, Cati? Pois mira, temos por aquí a Javier Rico. Por favor, Javier, acompáñanos un ratiño. E, bueno, vou recoller un poquinho as verbas de Luis, que falaba da relación dos estudos e do deporte. Así que, Javier, contanos un poquinho, porque, claro, ademais de que o apoio da USC é moi importante para a Federación Galega, para a preparación das nosas seleccións, os estudos dos rapaces, dos futuros deportistas de élite, tamén é moi importante. É importante e, ademais, eu creo que a familia tamén lles preocupa, non? Por iso é importante que sempre haxa unha unidade entre a parte académica e a parte deportiva, neste caso a Federación Galega de Balonmán e outras federacións. Está aquí Javier Nogueira tamén, representación co presidente de UFEDEGA. É importante que sempre teñan a parte académica presente, non? Neste caso, rapaces e rapazas que están en idade adolescente, están moitos na educación secundaria obrigatoria, bacharelato, e en breve esperemos que accedan á universidade, pois que sempre haxa esa relación. E no noso caso, pois coas federacións deportivas galegas, tamén coa Secretaría Xeral para o Deporte, pois sempre preocupados de que haxa esa continuidade e esa vinculación entre a vida académica e deportiva. Non podedes abandonar os estudios. Hai que, ahora tedes unha boa época para o CESA, que estamos en vacacións, aprobaríades todos e todas os exames antes de Nadal, agora aproveitado ao máximo, e ao volver hai que seguir con esa continuidade e poder, pois tamén, son perfectamente compatibles esas administracións, e neste caso a institución académica como a Universidade de Santiago de Compostela ten que poñer tamén da súa man para facilitarlles esa conciliación, porque os estudios tamén son relevantes na súa vida e teñen o seu coste e ten o seu mérito. É moi difícil manter o nivel deportivo neste caso coa vida académica, e por iso temos que implicarnos entre todos e todas. Así que nada, parabéns á Federación Galega de Balonmán porque está facendo un traballo extraordinario. As familias poden estar tranquilas porque están tamén preocupadas por esa parte académica. As familias que saiban que van a aprobar todo. Eso non é Os que están na universidade van a aprobar todo despois das palabras de Javier Rico. Gracias por acompañarnos. Por certo, estábame fixando en Juan del Arco, xa sei por que lle chamaron toda a vida el Barbas. Representando os concellos aquí presentes, Ángela Fernández, alcaldesa do Rosal. Ángela, boa tarde. Cantos rapaces e rapazas temos nas categorías inferiores do Novas? Pois máis de 200, nun concello de algo máis de 6.600 habitantes. Pois por aí debe empezar a reconquista da categoría perdida o ano pasado. O Novas vai primeiro, aí ten boa pinta todo. Efectivamente, eu creo que Con permiso do Cisne, que está por aí. Recollendo a foto da que falaba antes o presidente, hai 3 atributos fundamentais no balonmán. Penso que falo en nome de todos os concellos. A educación, os valores e a saúde. A educación, porque detrás de todo isto hai moitísima formación, que ten un valor inconmensurable. Os valores, porque, como ben se dixo aquí, hai valores como a responsabilidade, como o compromiso, como as aprendizaxes, como aprender un dos outros, pois que son fundamentais. E a saúde, porque falar de balonmán é falar de deporte, e falar de deporte é falar de saúde emocional, de saúde física e de futuro. E iso é grazas ás familias, á Federación Galega de Balonmán e tamén aos clubes, no noso caso o Atlético Novas, que fan ese gran traballo para que as escolas deportivos sexan o noso motor e que podamos pensar en que o Novas volva a ascender o ano que ven. Moitas gracias, Ángela Fernández, alcaldesa do Rosal. 20 concellos representados nas seleccións galegas no Camiño CESA 2026. Son seleccións diferentes. Lembren. Galletas da Veiga, que este ano vai facer 20 anos, é protagonista en todos os partidos da selección, porque normalmente todas as seleccións se entregan con bandeirín. Aquí somos doutra natureza e doutra elegancia, e entregamos galletas. Os rivais flipan. O primeiro gol metémolo con galletas da Veiga. E o segundo, coa elegancia que nos proporciona o seguinte invitado. Cati. Pois sí, estamos aquí, José Luis Caña, por favor, de Jumel. Por favor, un aplauso porque a paciencia que ten este home. José Luis, damos chaturra coas camisetas, pero mira, é que son espectaculares. Tens que confiar un poquinho na Federación Galega de Balonmán. Bueno, yo solo pongo una pequeña parte.
todas las ganas y la ilusión que siempre pone la Federación Gallega en realmente mostrar una gran elegancia en todos los aspectos y especialmente también pues, en la equipación, pues también es de agradecer y es facilísimo trabajar con ellos. Pequeños detalles que no vamos a explicar. Al final, año tras año vamos ganando en calidad porque las equipaciones van mejorando tanto en diseño como en calidad de serigrafía y demás. O sea, es que la Federación Gallega de Balonmano, tú ya sabes que tiene que ser el top 1. Y lo es, y lo es. Sí que es cierto que al final es un conjunto de muchas cosas. Por supuesto, desde Jumbre estamos muy, muy orgullosos de estar ya hace 8 años con la Federación Gallega, pero bueno, no solo disfrutamos de la equipación, disfrutamos mucho de esa elevación que cada vez tiene la Federación Gallega sobre el resto de federaciones. Yo me siento especialmente muy orgulloso de estar con ellos porque no solo se demuestra con la equipación, se demuestra también con la evolución de la propia federación, tanto interno como el trabajo extraordinario que se ha hecho en la pista y que cada año vamos viendo que vamos mucho mejor y ya estamos ahora mismo en la élite del balonmano nacional. Jolín, pues muchísimas gracias, José Luis, por el apoyo y por todo, vamos. José Luis de Jumel. José Luis, está difícil o tema da vivenda, pero entendo que valores o de vivir en Galicia. Os éxitos de Jumel dependen da Federación Galega de Balonmán e do Celta. Inda por riba en Europa. E que saibas que somos moi amigos do presidente do Deportivo por si tens que facer algunha chavada. E quen transporta o equipo? Rodosa, está por aí David. Terio, David Romero. vouche confesar unha cousa, Terio. Perdínme, pero xa chego. Con Rodosa chegase sempre a todas as partes. Contanos, David. Perdoade. Cale, en termos de mobilidade, o dispositivo, a logística de Rodosa para as diferentes seleccións que van ao CESA 2026. Bueno, gracias pola invitación. Nos que somos unha empresa familiar, estamos alá nunha esquina de Galicia, pois sí que é un placer estar aquí. Me acordará toda a vida, fai 7 anos, un liante que nos deixou moi pronto, que ahora mismo estaría botando unha bronca a Bruno, porque ten mal colocada a moqueta, porque tal, montaríalle 4 líos, que era un tal Fran Teixeira. Me presentou un rapaz que iba a ser presidente, e cando empezou a ser presidente, viu a negociar unhas furgonetas, que negociou todo foi Fran, é dicir, que Bruno non pintaba nada. Pero bueno, todo acabou ben, temos varios clubs, temos varios amigos por aquí, é un placer estar aquí para unha empresa como a nosa, pequena, humilde, o que necesiten. A mobilidade tanto por rapaces que as furgonetas como por presidente que fai 60.000 kilómetros ao ano solo. Moitas grazas, David Romero, de Rodosa, e sempre nos recordo. Perdón, gracias. Mitos do balonmán galego como Fran Teixeira. Imos coas seleccións xuvenís. A selección xuvenil feminina. Noa Portela. Dosar. Enma Rial, do Porriño. Candela Martínez, do SAR. Iris Santana, do Lavadores. Alba Failde, dos Failde de toda a vida. De Lalín, Raquel Blanco, do Porriño. Lía Salvado, do Carballal. Gabriela Martins Pimentel do Carballal, tamén do Carballal e Iria López. Raquel Muñiz do Asmubal Meaño. Patricia Teijeiro do Carballal. Goretti Carballal do Cangas. Paula López do Chapela. Eva González do Cangas. Leire Martínez do Atlético Guardés. E María González do Atlético Guardés, o seleccionador é Isma Martínez, o técnico do Porriño. Anxo Otero e o adestrador do Lavadores Vigo. E a delegada é Alejandra Montenegro do Carballal. Esta é a formación juvenil femenina que dirixe un dos técnicos que está na Liga das Guerreiras dirixindo o Porriño. Eu non sei se para ti isto é un descanso agradable lonxe do estrés da competición. Bueno, decir que está lonxe de estrés un CESA é dicir moito. É moi estresante, pero moi gratificante tamén. Que esperas do equipo? Cales son os rivais?
Bueno, espero que compitamos ao nivel que realmente temos, que sería maravilloso para este grupo de rapazas que é espectacular. Bueno, empezamos con Euskadi, solo pensamos en Euskadi, a ver se somos capaces de pasar ese grupo e logo a ver que pasa en cuartos e finais. Antes de falar coa capitá, Cati, donde temos por aquí a Alba Failde. Hola, Alba. Dous pasos ao frente. Presento a Failde, o porteiro do Irún. Chegou de Irún e comeuno todo, non? Sí, sí. Ven con fame, non? Sí, sí, como siempre. Ti tamén eres porteira? Sí. Tamén eres porteira. Sodes propensos a portería na casa? Bueno, tenía un poco de envidia, así que lo copié, pero... Tes envexa del? Tenía, ahora un poquito menos. Ahora vas a superalo e punto. Claro, claro. Moitas grazas. Quen é a capitán deste equipo? Pois Goretti Carballal. Goretti, temoste de novo aquí nas seleccións galegas. É o teu derradeiro ano como, bueno, como categoría base, como xuvenil. O último, Cesa, contanos, porque creo que me mandes unha mensaxe pois emocional do que é o sentimento de pertenza ás seleccións galegas. A verdade é que eu penso que é un camiño moi bonito, que as persoas que teñen a oportunidade de vivilo, que o máis importante é disfrutalo, porque o demais, competir e gañar, pois todo depende do que pase no partido. Moitas gracias, Goretti. Benvida. Que teñades moita fortuna. O equipo xuvenil femenino. E de contado presentamos a selección xuvenil masculina, que está formada por Manuel Souto, do Lalín, Xurxo Otero, do Luceros, Roque Esteve, do Tui, Dimitri Doter, do Luceros, Xoan Canedo, do Culleredo, Marcos Varela, do Xiria, Martín Vázquez, do Lalín, William Thompson, do Luceros, Xoel Lago, xoga no Cisne, Luis Martínez, no Lalín, Lois Alonso, no Chapela. Tamén ao Lalín pertence Luis Rozas, Hugo Carreira é xogador do Cisne, o igual que Pablo Pazos. O Luceros pertence Óscar González e completamos a selección xuvenil con Mateo Martínez do Cisne, o xogador do Oleiros. O seleccionador é Luis Montes, o adestrador é David Iglesias e o delegado é Manuel Montes, os tres do Bueu Atlético. Luis, con que aspiracións vamos? Bueno, é Campeonato de España. No, é Copa de España. Copa de España hai que ascender. Eso é, partimos de Copa. O ano pasado non puido ser, este ano tócanos. Rivales? Empezamos con Asturias, La Rioja e Cantabria. A preparación foi boa? Moi boa, moi boa. A verdade é que o grupo é espectacular e esperemos que, xa que moitos deles é o seu último cesa, que podamos estar á altura. Vou falar con outro Montes. A persoa máis experimentada das expedicións é Manolo Montes. Un aplauso para Manolo Montes, que ten que aguantar o fillo a Luis no Nadal e tamén no Cesa. Sí, encantado nas dúas facetas. Eres o delegado, pero me dixeron que Luis é como que presiona moito. Sí, presiona casi tanto como a súa nai na casa. Cantos Cesas levas, Manolo? Cesas levo poucos, este é o terceiro nada máis. O terceiro, pero bueno, eres xoven, seguramente rematarás con moitos máis no palmarés. A ver, contando que intento chegar aos 100 anos, pois bueno... Fácil. Si comes o cocido por esta zona do Deza, a 105. Algúnha xente sabrá e outra non. A familia da miña muller é de Lalín, por tanto os cocidos... Notábase. Os cocidos son o pan de cada día. O máis experimentado de todos os membros das diferentes tripulacións. Quen é o capitán do equipo, Cati? Pois temos por aquí o capitán, o último dos capitáns, Roque Estevez. Roque,
segundo ano de juvenil, segunda oportunidade para resarcirse deste momento de sair da Copa de España, pero vouche facer unha pregunta moi importante, porque claro, a estes todos xa os coñeces bastante. É difícil levar a capitanía? Que va. A veces o que é difícil é soportalos, pero o resto está bueno. Contanos un pouquiño, porque claro, este ano sí que sí, non? Este ano mínimo unha medalla, e que non sexa de Copa. Isto é importante, isto é importante. Moitísimas grazas, Roque. Ese é o espírito, máxima confianza no equipo juvenil masculino, liderado por Luis Montes, que vai na procura do ascenso. Hola, David. Estive repasando as fotos da caixa das Polaroids. As de sempre, as nosas. As que gardo aquí cando necesito lembrar quen son. Estou pensando nos últimos adestramentos coa selección. Non sei moi ben por qué. Quizás porque hai cousas que só se entenden mirando atrás. O primeiro día coa selección foi raro. Todas parecían saber exactamente que facer, onde colocarse, cando correr, menos eu. Eu sentíame un pouco fora de lugar. Comerme os nervos e sentíame a porteira máis torpe do mundo. Cada día miro o buzón sen saber moi ben que espero. Necesito que me digas que merece a pena. Ti xa pasaches por isto e sempre tes as palabras exactas para facerme sentir segura. Os adestramentos van millor, teño máis confianza, pero, aínda así, gustaríame que non estiveses tan longe. Non levo nada ben este silencio. O outro día no partido todo se rompeu un pouco. Era importante, había moitos nervios. As cousas non iban ben e encararon sen gol. Non fui capaz de paralo e o adestrador non estaba contento. Pensei, xa está, non vai contar comigo máis. Estive uns días mal, desganada e enfadada. Nin mirei o buzón, nin quixen escribirte. Moitos días penso que non vou chegar. Penso que soñei demais e ás veces soñar tanto cansa. Hoxe, ao chegar do instituto, teño unha carta no escritorio. Púxose-me o corazón na gorxa mentre sabía. Non eras ti, era da selección. De repente todo encaixou. Isto non vai solo de parar balóns. Vai de non renderse, de escoitar e de aprender. De seguir e confiar en ti, mesmo cando dubidas. Cada palabra, cada dúbida, era unha forma de dicir todo forma parte dese camiño de festa. Hoxe entendín que o que te chama dentro, lévate longe. Hola, estou na casa. Marchanos en mí. O que chama dentro, lévanos lonxe. A familia Failde, co espírito do que para a Federación Galega de Balonmán este CESA 2026. Pois sí, Terio. E imos agora como a parte favorita de moitos rapaces e rapazas, sobre todo. Xa sei que os maiores tamén vos gusta esta parte, pero os rapaces son os que sinten sempre máis emoción. Imos comezar co desfile. É unha pista azul, convertémola na pasarela de Milán. Desfile das diferentes equipacións, xentileza de Hummel. Comezamos polo chándal, adestramento de xogadores e de xogadoras. Desfilan Goro Couso, infantil masculino, e Uxía Sebane, infantil féminas. Gonna turn it up, make it loud, look at you. Hands up if you wanna move. Hands up to the roof when I count 2, 3. Hands up to the roof if you're BAD. I know you think I'm special, yes I'm so electric, heavy metal, watch me go. Don't need the cats, the drummers on the prowl. Yeah, I'm a baddie, yeah, I'm a baddie. Wanna talk to my women's? Hands up if you wanna get it, get it. It's a takedown, baby. A continuación, o chándal paseo de xogadores. Cremallera con capucha máis mochila. Manuel García, cadete. Ángela Martina, cadete. I know you think I'm special, yes I'm so
Chándal máis sudadera de paseo, xogadores, xogadoras, máis mochilas, xogadores, xogadoras. Os xuvenís Pablo Pazos e Ili Santana. Chándal, paseo, xogadoras, cremallera con capucha máis abrigo. Os infantís Leo Santos e Alba Cajide. Y a continuación, pantalón de chándal, camisa técnica máis camiseta azul marina algodón. Os cadetes Mateo Lago e Adriana Bouzón. Pantalón chándal, máis camiseta blanca de algodón, máis camiseta azul algodón. Os xuvenís Marcos Varela e Paula López. Equipación lila, xogadores e xogadoras. Os cadetes Pablo Arce, Daniela Fernández. Equipación verde, comparecen ao xuvenil Roque Estevez e Goretti Carballal.
equipación branca, cos infantís Xoel González e Daniela Fernández. Tamén viste que de que maneira os porteiros. Sudadera negra de porteiros, Hugo Carreira e Alba Failde. Xogadores de categoría xuvenil. Máis porteiros no escenario coa indumentaria de cor azul, os infantís Iker Franco e Lía Barral. Porteiros de cor verde, Miguel Cadilla e Julia Lomba, xogadores de categoría cadete. Os infantís Lucía Pérez e Víctor Garrido móstranos a sudadera con capucha e cremallera máis pantalón longo e maletín de coiro. Así visten tamén os seleccionadores, o corpo técnico. Outra modalidade, unha sudadera sen capucha e sen cremalleira, máis pantalón corto e maleta. Carlos Rodríguez do equipo infantil, Alejandra Montenegro, delegado do equipo juvenil féminas. Máis técnicos no escenario.
Carla Vaz, cadete masculino, Anxotero, juvenil féminas, para presentar a sudadera con cremalleira enteira e sen capucha, pantalón longo e algo indispensable nun banco, a pizarra. A que trae Carla. Nerea Bonzón do equipo cadete masculino, David Iglesias do juvenil masculino, móstranos a sudadera sen capucha e media cremalleira máis pantalón longo e mochila, porque isto é a variedade Hummel. E unha novidade para este CESA 2026, para a foto da viaxe de novo a Cataluña. Aproximadamente 500 persoas, familiares de todos os xogadores, nos acompañan nesta aventura de deporte e vida. Por iso, tamén, a nosa afección ten unha indumentaria particular. Camiseta da afección máis bufanda, con Román. O pai de Raquel e Ainhoa con Belén. Anai Denzo, Román Blanco e Belén Mariño. Así vestirán os afeccionados. Coa conexión, coa comunicación desde a bancada a pista. Román Blanco e Belén Mariño, que acostuman a desfilar en grandes pasarelas, hoxe, coa humildade que lles caracteriza, participan nesta gala do CESA 2026. Moitas grazas a todos os representantes das diferentes equipacións das seleccións que participan representando a Federación Galega de Balonmán no CESA 2026 co ADN, co Universo Hummel. E agora que, Cati? Pois agora xa toca, pois a parte tamén, unha parte importante no que a Federación Galega de Balonmán aproveita para agradecer a todos os patrocinadores e institucións o apoio durante todo o ano, porque a verdade é que as actividades que facemos, as competicións, toda a Federación Galega de Balonmán ten moito traballo detrás e moitísimo apoio. Este é o momento de agradecerllo a todos eles e elas. Comezamos polos patrocinadores. Viajes Interrías, acompáñanos José Manuel Pereira, responsable de contratación en España y Portugal. Entrega este agasallo Marcos Varela, infantil masculino. Grupo Roslev, acompáñanos Luis Estevez, o xerente. Entrega o agasallo Raquel Blanco, juvenil fémina. Sí. Aquí tenemos a Roslev, o seu xerente Luis Estevez. José Luis Caña, responsable comercial de Hummel en España, representando a Hummel. Lois Alonso, juvenil masculino.
Electrónica Eutimio. Eutimio Carrero, director xeral, un clásico do balonmán galego, sempre apoyando, entrega Silvia Lomba. Cadete Féminas. Autocares Novas Rías. Carlos Baltasar é o responsable. Vai entregar este agasallo Leo Hernández, xogador infantil masculino. Autocares Meijide e Autocares Novas Rías son os que trasladan os 96 xogadores e xogadoras, máis de 115 representantes do balonmán galego no CESA 2026. E por último, Rodosa, David Romero e o xerente. A flota de vehículos e furgonetas entrega Lola Martínez, infantil féminas. Estes son os patrocinadores privados. David, primeiro unha foto aí, no centro. E agora, xuntámonos todos, 3 pasos adiante. Un aplauso para os nosos patrocinadores. Echas un poquito para allí. Eso es. Sin eles, este soño, esta oportunidade, esta aspiración sería imposible. Son a foto do CESA 2026. Moitas grazas. E tamén o son as institucións. Agasallos para as institucións de contado. En primeiro lugar, unha localidade na que tiveron lugar moitas concentracións, moitos adestamentos. Concello da Estrada, representada por David Carballo Bilba. O técnico de deportes entrega Eva González, juvenil féminas. Concello de Redondela, acompáñanos a alcaldesa Dina Rivas, entrega Martina da Costa, infantil féminas. Concello do Rosal, Ángela Fernández, alcaldesa. Entrega o agasallo, recoñecemento Mario González, infantil. Tamén nos acompaña o alcalde de Bueu, Félix Juncal. Entrega o agasallo Clara Torres, xogadora infantil. É a primeira vez que nos acompaña, leva no cargo poucas semanas, Daniel Pérez, o alcalde de Carballo. A cadete Natalia Varela mostra, entrega o agasallo que recoñece o apoio de Carballo Mundo do Balonmán. Tamén nos acompaña Noelia Seijas, concellera de Deportes en Lalín. Entrega Enzo Novoa, cadete. Do Concello de Tui, acompáñanos Rafa Estevez, o Concello de Deportes, entrega Lía Salvado, xogadora juvenil. Un dos grandes do balonmán galego é Abel Estevez, Concello de Deportes no Porriño, entrega Vega Real. E ademais, a cabeza visible do Porriño, Cendal Conserva Sorbe. Encantados de que nos acompañe a concelleira de Oza Cesures, Pilar Rilo. Entrega o agasallo Rosalía Veiga, xogadora cadete. Máis institucións, a Universidade de Santiago de Compostela, por todas as facilidades dadas. Javier Rico, o delegado do reitor para o deporte. Entrega Leire Martínez, juvenil fémina. Javier Nogueira é o presidente da Unión de Federacións Deportivas Galegas. Entrega o agasallo Manuel Souto, juvenil masculino.
representando a Deputación da Coruña, xo escoitamos Antonio Leira, o deputado provincial. Entrega Teo Gómez, xogador cadete. Recibimos ao presidente da Deputación de Pontevedra, Luís López. Entrega Xoel Lago, xogador xuvenil. E por último, o agradecemento á Xunta de Galicia, representado neste acto por Xosé Ramón Lete Lasa, secretario xeral para o deporte. Entrega Enrique Portas, xogador cadete. Esta é outra foto do acto. É a foto cos institucións, apostando desde diputacións, desde a Xunta, desde os concellos, pola vida agradable, saudable e deportiva do balonmán. Moitas grazas. Ten a palabra Xosé Ramón Lete Lasa, secretario xeral para o deporte da Xunta de Galicia. Buenas noites, muy buenas noches a todos. Presidente de la Federación, Bruno, querido Bruno, muchas gracias por tus amables palabras hacia mi persona, inmerecidas. Presidente de la Diputación de Pontevedra, diputado de Deportes de la Diputación de La Coruña, delegado de Deportes de la Universidad de Santiago. Gracias, Javier, por todo tu trabajo durante tanto tiempo conmigo en la Secretaría para el Deporte. Presidente de UFEDEGA, presidente de Ciclismo, alcaldesas, alcaldes, alcaldesa de la que será mi residencia en poco tiempo, espero, Ángela, amigas, amigos, he visto muchos entrenadores, ahora me ciega esta luz, que no la pasión, la luz, y he visto entrenadores y creo que eran Dani, jugador, y Juan, decían que no habían visto una gala de esta característica. Yo, Bruno, te puedo decir, mira que llevo tiempo y que voy a muchas galas. Pues evidentemente hay pocas como lo que se ha visto hoy aquí, y esto no es, yo creo que más que un reflejo del buen trabajo que hace la Federación. Y por tanto, enhorabuena, gracias y muchas felicidades, porque hoy has cumplido 7 años en la Federación y espero que cumplas muchos más. Gracias a todos los patrocinadores, pero hoy nos hemos quedado prendados por esa ropa. Yo no sé si es por Hummel, José Luis, o es por los modelos y las modelos, que lo habéis hecho todos muy bien. Ahora, yo he visto con más desparpajo a Golo y a Panchi. Esos ya son perfectos en el... Así que enhorabuena a todos. Me he quedado sin palabras en las primeras que ha dicho Bruno, y por tanto me voy a saltar el guión, porque sí me he inspirado cosas que ha dicho él y cosas que ha dicho Alba en su último vídeo. Hoy creo que para mí ha sido un domingo perfecto, como pocos he tenido durante mi vida profesional. Y lo vais a entender además por qué. Primero, he gozado de un partido espectacular en la élite del baloncesto español, no en la Liga ACB, pero sí en la segunda categoría, entre el Obradoiro y el Leima. Ha ganado el equipo local, el Obradoiro, y lógicamente esto a mí también me ha traído una foto, Bruno, en este caso una imagen. Decía Alba en su vídeo que para entender algunas cosas había que mirar atrás a veces, ¿no? Y me ha traído esa imagen. Yo también, este año 25, he estado de cumpleaños, y no por cumplir años, que eso ya no es una vulgaridad, sino porque
hace unos meses, el mes de septiembre, pero de hace 50 años, yo llegaba a Lugo a jugar al Breogán. Y como decía Víctor también en su intervención, cuando hablaba de esa identidad de Galicia, pues esa identidad la sentí yo en el mismo momento que aterricé en el aeropuerto de Lavacolla y me hice gallego de por vida y gracias al deporte. Pero es que luego he llegado aquí y he visto este plantel de jugadores y jugadoras de 13, 14, 15, 16 y también he sentido otra imagen, porque para que yo llegara cumplidos los 18 a jugar en la élite del baloncesto español, tuve que pasar también por muchos campeonatos. No había cesas, porque no había ni autonomías en aquel momento, pero sí había campeonatos de España por clubes. Y yo aprendí en mi club, en el patio del colegio de mi club de San Viator de Vitoria, pues Alba y David, que sois porteros, o Nicolás, o Joan, seguro, voy a hablar de un portero, en este caso de fútbol, que fue Premio Nobel de Literatura y que es Camus. Es bueno, como decía Javier, que no dejéis los libros, es importante cultivar también la lectura y los estudios. Decía Camus que lo que había aprendido más de la moral y las obligaciones, él decía de los hombres, yo digo de las personas, se lo debía al fútbol. Yo desde luego se lo debo al baloncesto y espero que vosotros se lo debáis al balonmano. Disculpadme. Las inclemencias de estas temperaturas. Pues decía que, y Camus decía otra cosa muy interesante, y va también dirigido a los porteros, que el balón no siempre llega por donde tú esperas que llegue. Y eso es una gran metáfora para la vida, porque a veces en la vida pasan cosas que no te esperas que puedan pasar y tienes que estar preparado. Yo creo que el deporte es una escuela extraordinaria para eso. Pero lo del 2025 ha sido ese cumpleaños porque he cumplido 50 años de mi identidad con Galicia profunda. Y como decía un poeta, uno no es de donde nace, sino donde quiere vivir y morir. Y yo quiero vivir, y así lo he demostrado, y también morir como Manolo dentro de no sé cuántos años, con 100, pero morir en Galicia. Ha sido un éxito para el deporte gallego. No hace falta que lo repita, os voy a aburrir, sabéis mejor que yo. Hemos batido todos los récords de licencias, 320.000 licencias, es una barbaridad, es casi un 11% de la población total gallega, 3 puntos por encima del resto. Hemos crecido en equipos de alto nivel, de 80 que había en el 2009 a 250 en la última edición. Hemos pasado de 300 deportistas de alto nivel a 1.700. Por eso acabamos de licitar la primera fase de lo que será el proyecto del futuro centro de alto rendimiento en Pontevedra y hemos conseguido algo que me tiene realmente muy orgulloso y satisfecho. Hemos llegado a casi a 150.000 niños y niñas en el programa Xogade. Esto es el 66% de toda la población escolar. Así que yo creo que son datos que quería compartir contigo porque son datos espectaculares que también los hemos conseguido en el año 2025. Si fuéramos a hablar del balonmano, pues ¿qué os voy a decir? El baloncesto es mi pasión, ha sido el primer deporte, pero creedme si os digo que el balonmano es el segundo. Es el quinto en licencias, el tercero en licencias por equipos. Ha subido pues, de los 4.500 que había en el año 9 a más de 10.000. Por eso digo el gran trabajo que está haciendo la federación. Pero yo me quedaría con momentos. Los olímpicos, bueno, he visto entrenadores aquí como Pillo y como, bueno, muchos, he pasado por muchos campos, en el Cangas también. No estuve en el momento seguramente más impresionante del balonmano gallego y pontevedrés, Luis, y pontevedrés, con 4 equipos en Asobal en la temporada 96-97. Hoy solo nos queda el Cangas y nos hace sufrir muchísimo. Pero qué decir del balonmano femenino. Hemos sido campeones de España, el Guardés, el año 17. Pero es que yo hace unos meses estuve con Ismael y con Abel, que estaban aquí. Estuve en Islandia. Hemos sido subcampeones
de una competición europea. ¿Y qué voy a decir de los deportistas que han sido mundialistas, como es David, que nos acompaña, o Nicolás Giraldez, o Nerea Patiño el año pasado en el Mundial? Y los jugadores que tenemos olímpicos, Rodrigo Corrales, Begoña Fernández, Alicia y ahora Elba también. Tantas y tantos deportistas que nos llenan de orgullo y de honor. Pero el 25 también ha servido para hacer algo más. Tenía un recuerdo hoy, Bruno, en sus palabras, leve. Yo voy a ser un poco más profundo. Hace un año, en estas fechas, desgraciadamente, en un partido de balonmano, un abuelo, como supongo que habrá aquí algunos, o los habrá en su momento, que vayan a ver a sus nietos a jugar, sufría una agresión y perdía la vida. Estoy hablando de Andrés Rico y yo quiero además hoy tener un recuerdo, no solamente para él, sino para toda su familia y también para la familia del balonmano. Esto nos hizo reaccionar y de la mano de Ufedega y con Javier y Bruno al frente nos pusimos en marcha. Y ha habido un par de iniciativas que yo os quiero compartir con vosotros. La primera fue que hemos modificado la ley del deporte exclusivamente o con la idea principal de que la Xunta se pueda personar como acción popular en este tipo de cosas de violencia en el deporte. Y segundo, presentamos el otro día una campaña extraordinaria de Deixa Xogar, que es importante que no solamente sepan los deportistas, sino también las familias. Por lo tanto, gracias y enhorabuena. Por lo tanto, es el mensaje que queremos dejar. Últimos mensajes. Tolerancia cero contra la violencia. El deporte es otra cosa. Y yo me quedo con lo que decía, creo que era Sara y quizá también Goretti. El deporte no va de victorias y derrotas. No, no es así. Esos dos grandes impostores que decía poeta inglés, Kipling. No, la esencia del deporte es dar lo mejor de uno mismo. Eso de hacer lo posible para ganar. No ganar, sino hacer lo posible. Dar lo mejor de uno mismo, tanto dentro como fuera de la cancha. Y Manolo, igual que el cesa, que no cese. Muchas gracias. Hai momentos nos que todo se detén. A pista queda baleira, a grada cala. Hai algo que chama dentro. Nin se adestra, nin se explica. É o lugar de donde vimos. A lingua que nos nomea cando non fai falta dicir nada. A terra que nos sostén cando xogamos lonxe da casa. Está nos corpos que competiron, nas mans que baten e nas miradas que acompañan. Estas seleccións galegas lévanos lonxe e Galicia vai sempre connosco. Porque competir é representar, é lembrar quen somos. Antes de todo, da vitoria ou da derrota, hai unha identidade que nos une. Algo que é máis ca un lugar. Galicia é o que somos cando vestimos estas cores. Agora, aquí, xuntos, neste mesmo silencio, o himno galego. Descure arume arpado co seu ben
Coa voz de Laura Martínez, a estrenada voz de Laura Martínez, Lau interpretando o hino galego, chegamos ao epílogo deste camiño o CESA 2026. Non sin antes recordar as familias que podedes estar tranquilos. Hai un equipo sanitario de altísimo nivel que vai acompañar os vosos fillos e fillas. Están Lino e Claudia Conde, fisioterapeutas, tamén fisioterapeuta Rubén Martínez e Mónica Ferradás. E ademais viaxa con todos eles e todas elas Silvia Suárez, que é a enfermeira de cabeceira da Federación Galega de Balonmán. Antes de rematar, bueno, sí, podéis aplaudir, por supuesto, que levamos médicos. Antes de rematar, Terio, si me permites, pois nada, 10 segundos de palabriñas que quería facer un poquinho de eco que dixo Lete, porque ao final non significa que esquezamos o que pasa, pero avanzar non significa olvidar, significa que seguimos loitando por todo aquilo que ensucia o noso deporte. E nós recordamos, mantemos e avanzamos, porque o noso deporte é o balonmán, e o noso deporte ten a nosa naturaleza e o noso coraxe. A ver si no 2026 somos mellores persoas, que todo vaya de maravilla, que haxa saúde, traballo, liberdade, pase o que pase, non deixedes nunca de sorrir. Boa noite.